Rianxo será sede o vindeiro 24 de xullo do Campeonato Xunta de Galicia de Triatlón Cross. A proba organizada polo Club Triatlón Rianxo e a Federación Galega de Triatlón, en colaboración co propio Concello rianxeiro, desenvolverase no entorno da Praia da Torre, en Taragoña. Será en xornada de tarde, a partir das 4, e combinará 3 modalidades deportivas. A nadar serían 750 metros, un circuito en U, con saída e chegada no mesmo sitio. O percorrido de bici son 21 kilómetros, que serían 3 voltas, faranse polo que nós chamamos os camiños do mar, que, bueno, un sitio natural espectacular. Os participantes poderán descubrir que é un circuito moi divertido, non demasiado duro, porque é rápido e moi divertido. E, por último, a carreira a pé sería polo sendeiro do Río Ter, que serían 5 kilómetros con 200 metros. Dende a Fegatri destacaron a importancia da proba, especialmente nunha modalidade como o tricross, que se recupera despois de anos de ausencia no calendario oficial. Celebrar aquí o Campeonato Galego é un privilexio, un entorno idílico como a localidade de Rianxo, e apostar por unha proba que fai moitos anos que non se ven celebrando. Entón, por partida doble, agradecer enormemente esa celebración e, sobre todo, animar a todo o mundo a que participe o día 24 de xullo. Dende o Concello destacaron tamén a importancia de poder acoller esta proba, que se desenvolverá ademais por enclaves visualmente moi atractivos. O espazo eu creo que é inmellorable no noso Concello para desenvolver esta actividade con diferentes percorridos e diferentes contornas. É unha proba que visualmente é moi atractiva porque permite ver as evolucións das tres especialidades en todo momento e, desde o punto de vista de Rianxo, pois, estamos moi satisfeitos de acollela e que ademais sexa a iniciativa dun grupo local de triatletas, dunha asociación de triatletas que se xunta no noso Concello para botar a andar este campeonato. As inscricións xa están abertas, podéndose realizar ata o 20 de xullo, a través da propia páxina da Federación Galega de Triatlón, www.fegatri.org. As prazas son limitadas ata un máximo de 150 atletas.